Os cortes puntuais de suministro, así como as perdas de presión da auga que se viñeron rexistrando nos últimos días en varios puntos de Boiro deberonse a actuacións de mellora que se están a acometer na ETAP. Precisamente a finalidade destes traballos é garantir a disposición dun servizo alternativo no caso de que se produzan avarías que afecten á rede de abastecemento. Son as melloras na ETAP, na rede de agua potable, e entran dentro dun programa ambicioso que queremos levar a cabo non só na rede municipal de agua potable, sino tamén no saneamento. Este goberno queremos apostar por mellorar o servicio, tanto da traída de agua como tal. E, bueno, isto é unha subvención que recibimos e é unha obra de mellora na propia estación de agua potable para mellorar os servicios aos veciños, sobre todo cando temos grandes averías, non estas grandes averías na propia estación non son frecuentes, pero si é verdad que de vez en cando se produce algunha, e isto que vamos a mellorar o servicio, non? Os técnicos que traballan na estación están a piques de concluir as actuacións, que incluíron tamén a reparación dunha avaría xeral, polo que non se prevén novos cortes e o suministro está prácticamente normalizado. Un pequeno corte que se foi cunha avería, e tamén aproveitamos tamén para facer esa mellora nese momento, e, bueno, a obra está prácticamente xa finalizada e non prevemos que para seguir ca obra haga que facer ningún corte.